Dixeche que non se había asfaltado, pero mira, xa che digo, Modelos, Mesego, Xoane, Mosteiro, digo, dixeches que non, eu digo que sí. Os que están na casa poden ir ali a ver, de acordo? Respecto ao tema dos técnicos non, da proposta do Partido Popular, nós desde logo estamos de acordo con iles. Si é certo de que xa hai tempo que estamos á expectativa de que se aprobe de forma definitiva a nova lei de recuperación de terras productivas, máis que nada porque aquí fala de un proxecto piloto. Se están levando a cabo proxectos pilotos, non sei se é o mesmo Aldea Modelo que fai aquí ou algo similar, verdade? É algo similar. Son diferentes, vale? Bueno, pero o que quero dicir é que unha vez que se aprobe a nova lei de recuperación de terras productivas, pode marcar unha liña diferente da que están marcando os proxectos piloto, e os proxectos piloto conlevan un compromiso de varios anos para poder levarse a cabo.